Amozado tren, de Irma Amado Nodar. A Juanma, porque un día dixo que me quería e eu crino, e sobre todo, porque agora o quero eu. Todo quedaba atrás. As casas, as veigas, o gando pacendo, os nenos xogando, quedaban atrás. A paisaxe que se albiscaba dende unha das moitas fiestras, dende a miña fiestra, era monótona, era triste, nostálxica. Amorriñábame. Collí un libro, quizáis por aburrimento, ou quizás para desconectar do mundo, pero sobre todo para desviar a atención da voz dunha das túas señoras que discutían, porque ambas as dúas querían sentar a carón da fiestra. Aquela era unha voz ronca, pero a vez débil e ás veces semellaba de outra tumba. A súa emisora parecía ser algo máis nova que a outra verduleira que estaba a discutir con ela. Esta tiña un pelo graxento, que levaba recollido nun moño con algunhas fibelas. A súa faciana repoluda cambiaba de expresión a cada palabra que dicía. Xesticulaba. Levaba un vestido de flores, estampado cun fondo azul intenso que facía máis rechamante o vermello dos seus finos, finísimos e bellos beizos, sobre unha pel graxa moi enrugada. A outra, a da voz insoportable, e algo menos amañada, tampouco moi alá, co pelo tamén recollido, maquillada, pero discreta. Vestía cun traxe feitosiño, aínda que de diario. O sol comezaba a se pôr por detrás dos redondeados e erosionados cumios dos outeiros. As dúas mulleres xa se apearan había un cacho. Ao final, quedara sen saber quen sentara a carón da fiestra, era cheme o mesmo. Eu seguía a mirar a través dela. Levaba tanto tempo sen falar que xa tiña a boca seca e parte da gorxa o que me producía carraspeira. Entón pasamos por un túnel e, en cuestión de segundos, a invernal paisaxe converterase nunha escuridade breve, pero suficiente para percibir nela a súa imaxe reflectida, unha imaxe avellentada polos anos, dunha cara que tiven durante moito tempo nos meus pensamentos, no meu corazón, e que aínda creo ter. Aínda lembro a primeira vez que a vin. Isto debeu acontecer alá polo inverno de 1936. A chama da guerra aínda estaba por medrar, aqueles eran malos tempos. Ela saltaba a corda coas súas amigas. Eu observaba con outros compañeiros dende unha fenda do muro que cercaba o patio do seu colexio. A cada salto que daba, levantábanselle uns centímetros de saia. Lembro incluso a cor da saia. Era gris. Un triste gris cincento. Mesmo semellaba unha saia xa bella. Tiña seus remendos e zurcidos, pero ela estaba tan fermosa que eu non lle vía defecto ningún. A súa longa melena a cibeche saltaba ao compás da corda e ela sorría cunha inocencia dunha boneca de porcelana, estática no espazo e no tempo. A mesma tarde coincidiría con ela ao ir buscar auga á fonte. Ela chegara despois que a min, pero eu insistira en que collera primeiro a auga. Ela sorríame, oh sí, sorríame. E mesmo despegara tímidamente ambos os dous beizos para dicir un coitado gracias. Que saído da súa xeitosa boca era para min o máis doce dos poemas. Despois marchara e eu quedara tonto co seu andar, quedara como enfeitizado, de tal xeito que a garrafa que estaba en Xercedo rematou por rebordar, mais eu como un parvo non lle quitei a mirada de enriba ata que a perdín de vista. Chamábase Noa. Noa era o nome ao que ian dirixidas todas as miñas cavilacións, todos os meus sentimentos. Ela era a deusa, a Afrodita mitolóxica, famosa pola súa beleza, a quen eu lle ofrecía as miñas oracións. Non había ninguén máis. Naquela vida infantil, feliz, curso de auga libre que percorre unha vila encantada, onde o sol esperta cada mañá por detrás dos penedos cun bocexo preguiceiro, todo me recordaba a ela. O simple ollar tra a ventada cociña, coa cociña de leña encendida, con ese cheirume a leña queimada que me parece percibir cada vez que o lembro, eses chasquidos da leña ao arder, o brillo das faíscas, cara o esbelto bidueiro que había nunha beira do carreiro de enfronte da miña casa, recordábame a ela. O inverno era cru. O mellor, ás 5 da tarde xa era noite, ás 6 noite pechada. E que gusto meterse en casiña cando coriscaba alleo aquel frío que se adentraba atos osos. Naqueles días en que o vento golpeaba con violencia, as contras das ventás estampaba contra o cristal as gotas de choiva que escorregaban lixeiras. A min asustábanme os tronos e alustros, quizáis máis aquela luz branca casi imperceptible que o ronco e tremedor son. E cando chegaba a noitiña, todos ao redor da mesa, e a miña avoa sempre de pé, sempre cociñando, fritindo con aquel aceite, que era artigo de luxo, de estraperlo,
aproveitado ao máximo, fritindo chourizos e touciño con moita febra, do que agora xa non hai. E ao rematar, os maiores contaban deses contos para asustar os pequenos, o conto de María ía, dame la pata que es mía, e os da Santa Compaña, que eran os máis misteriosos e que, segundo o meu avó contaba, debían de ser reais. Eles sempre ocorrían por carreiros, escuros e neboentos, onde o zoar do vento era constante e facía chascar as silveiras. Pero quen facía realmente aquel ruido? O vento ou as almas fantasmais, as ánimas en pena? A min, eses contos facíanme tremer, e ademais, despois non me atrevía a subir o piso de enriba cando me tiña que deitar, entón subía os chanzos da escaleira de dous en dous, procurando non mirar cara atrás, e acochábame rapidamente baixo as sabas, e de cando en vez baixabas un pouco para entrevelo o armario, pero dábame a volta, temendo que saíra del algunha fantasma, ou mesmo María ía. Pero sobre todo, non quería despertar no medio da noite, porque eu tiña un tío que estaba louco e andaba de romería por toda a casa sen ser consciente do que facía. E mira que me fodía, que me viñeran as ganas de mexar. Eu detestaba a choiva, o mal tempo. Odiaba eses días nos que o único lugar no que se está ben é na casiña, porque o tempo semellaba non trascorrer, semellaba estar xeado, estático, algo inmutable como quen petrifica as salgadas vaguas no seu corazón e as ten ali, incrustadas para sempre. Entón, a miña mirada cravábase nun obxecto, en calquera cousa, en nada, mirando nada, pensando nela. Véndoa perfectamente diante dos meus ollos, escoitando a rir, vendo dúas perlas brillantes, expresivas, os seus ollos son expresivos. Era un soño que nunca tiña final feliz, que por non ter non tiña nin final. Nubrábanse os ollos e a feitosa e agradable imaxe anterior convertíase nun cadriño do hule da mesa da cociña, entón decatábame do insoportable tic-tac do reloxo e de que as agullas apenas se moveran. Se cadra o día seguinte seguía a chover e chover sen parar, ou non. Se cadra xa podía sair á rúa con toda a troupelada. A min encantábame xogar a ribafacus cando me tocaba arriba, porque se me tocaba abaixo o estar eu como un espicho, pouco podía aguantar. E cando cansaba, propoñía xogar as agachadas, para así acocharme nas polas da árbore baixo a que xogaban Noa e máis as outras cativas a chapa. E como nunca me descubrían, botaba ali horas e horas, despois de varios xogos revoltos, mirando embobado a moza, como un gatiño que persegue unha bolboreta a que non alcanzará. Esperaba ali acochado ata que os meus amigos desesperaban e marchaban a casa, para poder baixar eu sen ser descoberto e poder repetir o día seguinte. E ao voltar a casa, miña nai rifábame porque cheiraba a calle, a miseria, cousa que nunca entendín moi ben porque unha rúa pode cheirar a bostas de vaca, o cheiro que deixa un borracho pasar, o motor dun coche. Supoño que eu ulía todo iso a vez e máis, algo que debía ser extraordinario. Recordo que de neno facía moitas parvadas, como unha tarde que fomos o Moncho, Juanma, o Pedro, o Toñito e máis eu, a roubar froita unhas leiras, algo máis arriba do cementerio. Trouxeramos os bandullos cheos e aínda gardábamos algunhas pezas nos petos. A volta, paráramos na horta de Don Carpente, que era mestre da nosa escola, porque tiña os careixóns máis fermosos e ricos de todo o redor. Cravábamoslos en herbas semellantes a pallas tesas e colleramos así varias ristras. E unha, para burla dos meus amigos, deixara a porta da casa de Noa, porque a collera cun agarimo especial, e ela era a única merecedora. Supoño que o meu enconamento, que así o chamaban eles, a modo de escarnio, era algo que non era que non eran quen de entender, quizáis por falta de experiencia, quizáis por infantís, que eles sempre foron uns nenos que tiñan medo de medrar e facerse maiores, pero isto era algo que compartía con eles. Percorréronme un estrano calafrío de nervios, de entusiasmo, cada vez que lembro a miña vida de neno. Mas este raro benestar descríbese sincrónicamente como unha vagua agridolce, esvarando pola miña face porque aquela bonita melodía xamais se volverá a escoitar. A vida do neno non se repetirá. Cun pequeno sorriso no rostro deixei a un lado as miñas cavilacións, avergoñado, pensando que alguén puidera descatarse daquel sorriso que modelaba o meu benestar interior, pero que non viña conta para os de fora. Xa anoitecera e agora o tren semellaba unha fantasma que percorría fuxidía o infinito vieiro. A lúa estaba queda e parecía xexar cada movimento producido na terra, e as estrelas completaban o precioso colar de perlas que se albiscaba no ceo. A noite era perfecta. Por dentro daquel tren que rompía o silencio polos afastados lugares que pasaba, nada cambiara.
Víase alleo a todo o exterior. As luces acendéranse e facían que se puderan ver mellor reflectidas as cousas nos cristais. A moza seguía sentada nos asentos do lado. Podía vela perfectamente. A pesar disto, disimulaba. Mas non podía quitarlle o ollo de enriba polas ansias de saber quen era ela, realmente. Tiña as pernas cruzadas, a esquerda sobre a dereita. E vestía uns cinchidos pantalóns vaqueiros algo gastados que lle sentaban como unha luva. Unha camisa de cadriños marcaba os seus seos, que pedían un respiro dentro da apretada prenda. Levaba tres botóns desabotoados que amosaban un feminino e moi fino peito, sobre o cal relucía unha favorecedora alfaia de prata e que axudaba a que eu non puxera resistencia a dirixir os meus ollos cara a él. A lacia melena a cibeche era apartada polas velidas mans da moza, pero sobre a dozura da súa cara caían longos guechos que de algún xeito a cubrían e a facían aínda máis desexada, máis misteriosa. E coa arrogancia dunha raíña empregada dúas maravillosas esmeraldas para ler un bello libro, deses que teñen as follas amareladas, case marróns, e pasaba as follas con tal suavidade que me facía sentir un coxegueo inexplicable. Cando as follas non corrían, levaba o dedo do cara a boca e humedecía-o tímidamente como se non quixese ser vista, entón eu ollaba cara os seus sensuais beizos carmín e non podía remediar que a sístole e a diástole do meu corazón foran cada vez máis entrecortadas, cada vez era menor o intervalo entre unha e outra. O asubío do tren fíxome reaccionar. O tren estaba parando. Oíase perfectamente o rechío duns freos faltos de graxa. A moza pechou o libro e meteu nunha bolsa de man que tiña no asento do lado. Púxose o abrigo e ergueuse. Avanzaba paseniño polo corredor. A súa perfecta silueta destacaba sobre as restantes. Eu non sabía que facer. Tiña que quitar aquela insoportable dúbida da cabeza. Pero como? As portas abríranse. Ela marchaba. Estaba xa a perder de vista e... ¡Señorita!